rítmica está indisposta, así que non puido vir. Pero este rapaz teñendo todo moi ben preparado e van a facer sin ter a profesora aí para apoio. Así que, silencio, un gran aplauso. Heat it like a sauna, penetrating through your body armor. Rhythmically we massage ya, with hip-hop mixed up with samba. With samba, so yes, yes, yes. You know we never stop, we never rest, ya. The backup beats will keep it funky fresh, ya. And we won't stop until we get y'all, till we get y'all saying Estades estudando? Sí, tía. Eu xa casi rematei. Intentes os deberes de que hai que facer, e non podo parar un pouco. Sí, eu tamén quero parar. De parar nada, que despois queda todo para a última hora. Mara, ven un minuto. Vemos de novo a Paula acelerando, chega a curva e... Pásalle Ramón co seu bólido. Estamos a uns escasos metros da meta. Remates! Jova, tía, xusto iba a adiantalo. Non, iba a gañar eu. Xa basta, os meus pais queren que caes os deberes antes de marchar. Samu, se non ves traballar, vai para o teu cuarto. Sí, tía, que teño fame. Por que non? Non ten que traballar. Non, que eu xo rematei na hora libre que teño no cole. No teu colexio non manda moitos deberes. Si te mando, son que somos maiores. Eu sigo crendo que no teu cole non manden moitos deberes. Xa verás por o curso que den. Samu, non tens que ter estado. Ven á cociña e deixa-te os irmáns tranquilos. Vale. Xa remataste o que tiñades que facer? Si, eu xa casi rematei. Mentireiro, quedaches oficiales. Por cierto, por que teñen que dar os tíos coriñóns? Si, podemos cuidar por nosos. Si, seguro, toda a tarde estirados no sofá vendo a tele xogando a play. Toda a tarde mala noite, que nos vamos chegar tarde. A mí non me parece mala idea que queden os tíos con nós. Porque a ti deixanche facer o que queiras. Non é eso, que pasa que vos non queredes non é eso, que pasa que vos non rematar os deberes. Alguén ten que quedar con vos. Que vos pasa cos tíos? Cando vos traen a vasallos vai que se vedes. Iso é diferente. A tía é moi mala. E o tío non nos quitou de encima. Ben saben a quen teñen. Eu non fago nada, só son estes dous. Bueno, xa chego de lerias. Nos marchamos, portádevos ben. Iso, porque non sabedes ata onde pode chegar a tía se se enfada. Así que sempre vos estou vixiando, Eu son moi mala, Ainda non sabedes ben. Ben, rematad os deberes que xa logo ven a merenda. Eu vou seguir comendo. Vaya tarde que nos espera. Pois a min, que quedei con Abel para ir ao parque, queredes que vos axude? Queredes que debe facer o que tens que facer? Veña, acabade! Estás já estudando, tía?
Eu pensei que cando eres maior non tiñes que volver a facer deberes. Eu cando sexa maior non vou volver a tocar o bolígrafo. A ver, que che pasa? Nin que vías unha fantasma. Sinto, Pablo, pero eu non quero que che pase nada. Dame, trápalo. Esta noite Paulo morrerá e a culpa levará nos seus irmáns. Tiña razón, mamá. Enfadamos tanto a tía que te vai matar. Por que a mí? Se son o do medio. Por que non empezar por Samuel? Si é maior. Sí, pero esta vez tocouche a ti primeiro. Eu non lle penso levar a contraria. Creo que volven. Vou ao baño! Olvides. ¡Ao baño! Eso que che digo? Sí, creo que te razón. Non podo seguir así, pero darlles ese final creo que é unha maneira de darlle motivación. Estos a pensar que é un alivio para os pais. E que pasará con teus irmáns? Igual estaba que caen como Paulo, sen un ánimo pequeno. Que mente máis malvada tes. Por iso é tan bo o teu. Crees que te irá ben poder mal con os pequenos? Por que o dis? Non sei, nunca quería con eles. A verdade é que se ve moi pouco, por iso pensei que era boa idea que quedaran con ela. É que a tua irmá a veces deixase levar tanto pola imaginación. Xo sei, o que máis me gustaría. Espero que Marcos ponga algo de paz. Se non, os rapaces pensaron o que se dedica a Marcos. Non máis de problema algún, non te preocupes, imos pasar un pouco. ¿Y también vas a casa de Ramón? Sí, mandó una mensaje muy rara diciendo que corrían peligro. Algo así, se me causa tamén. Que las masas non son unha broma. Non sei, eu quedara con Ramón por ir ao parque e non apareceu. E vou ver se botamos un coche, unha carreira de coches na frente. Pablo é moi bo. Vamos por a parte de atrás, que non sei se os pasos. Que vamos facer? Que vou facer eu? Que me van matar! Ainda que creo que despois ides vos, pero... Aquí, rapaces, que ben que viñestes. Nosos tíos queren matar. Queren moitas pelis. Non é certo, están planexando como facelo. E por que non chamades a policía? Seguro que non nos creería. Pois algo hai que facer. Temos que detelos dos. Ora eres ti que enviou moitas pelis. Falo en serio, ten que haber alguna maneira de detelos. Ese fiximos en máis Para deixar que intenten outro día. Non, ten razón, a ver, hai que deterlo xa. Alguna idea ocórresevos? Deixade de pensar. Alguna idea sacarei de tanto libro de misterio que leio. Vou ver que tal de rapaces. Non deixo, xa vou eu. Rapaces! Sí, tío? E os teus irmáns? Non fuximos, tío, seguimos aquí. Así me gusta, rematar as tarefas que temos unha sorpresa para vos. Non lle as pistas. É verdade, non nos das pistas de como ides acabar con nós. Pero de que falas? Veña, acabade! Que raros están estes rapaces. Jope, pois sí que van en serio. Que emocionante. Emocionante sí, pero seguimos sin ter unha idea. Non me presiones. Quen vai morrer aquí son eu. Todos imos correr, só que ti antes que ningún. Moi filosófico, De creces. nada. A ver, mirade que tamén poden acabar con vos. E por que con nós? Si a idea principal son os tres. Calma, creo que xa tenho unha idea. Necesitamos un saco grande para hacerlles unha trampa. Entonces tamén precisamos corrente. Que clase de trampa? Temos que facer que se relaxen e logo meterles un saco pola cabeza e atarlos. Pero necesitamos cordas. Sí, sacos e cordas. Eu teño sacos debaixo da miña cama. E eu teño as cordas que se van levar ao parque. Vale, ahora só necesitamos unha maneira de facer. Podemos colocar estas caderas aquí para que os tíos estén entretenidos. Non me convence moito esa idea. Bueno, pero pode funcionar. E se non botaremos unha risa entrando vos facer o paso. Non sei como te sumar para eliminar tu isto.
Ben, xa temos unha idea. Espero que estedes de acordo en actuar. Actuar? Pero eu non son un crío. Tedes que actuar. Tedes que facer un espectáculo para que os vosos tíos sentarían aquí e nos podríamos atrapar. Queres decir unha actuación? Sí. Eu non penso facer o parvo diante de ninguén. Vos queredes salvar a vida, non? Vale, non é tan mala idea. Eles din que teñen unha sorpresa para nós, temos a nós. Tíos, que queredes? Non acabase de non sair. Que vos pasa agora? Que vos pasa agora? Vi un pastel no forno e non quero que se me queime. Nós tamén temos unha sorpresa para vos. Sentade. E non pode ser en outro momento. Non, vai-nos a vida nisto. Que exagerado. Vemos a Paulo de novo acelerando na curva, Páselle remón o seu bólido. Estamos aos os catos peligros. Paulo non ten nada que facer. Bueno, espero que non volveran ningún tío na casa. Non creo, senón tu irmán chamaría. Sí, seguro que botaron toda a tarde facendo os deberes e que non os deixaron sair. Por un día que non salgan non les pasará nada. Ainda que na casa son igual de trastes. Sí, teño moita imaginación. Dixe salir un aquí, porque na miña casa, na miña familia sempre foi moitos trastes. Ben, mañá contaránnos todo o que fixeron. Agora deberán estar todos bien. Sempre ben. Ahora que se está retrasando, valemos contar os vosos pais. Contarnos que ladróns! Entraron a roubar. Rapaces, estades ben? E os vosos tíos non lles farían dano. Hai que chamar a policía. Somos nós, sacaron de aquí. Aló vai o meu pastel. Mara, es ti! Emo de rapaces. Pero que vos fixeron? Non! Non! Pero que fixeches? Tu leáchedes? Toleaches ti, que intentaches matarme. Pero que dis, fillo? Se é tua tía, como te vai matar? Peores cousas se viron no mundo. E vos os dous, que facedes aquí? É moi tarde, os vosos pais van estar preocupados. Eu non sei a que tipo de xogos se dedican estes rapaces, pero este non me gusta. Nin a min, nunca me esperaría algo así nos críos. Para volverse dúas veces. Antes de querer matar a alguén. Pero de que fala, rapaza? Ibades matar a Paulo e logo iríades a por Ramón de Sam. Pero de onde sacades esas ideas? Que é certo, mirade. Así que este é o plan dos vosos tíos. Esta noite Paulo morrerá e a culpa levarán os seus irmáns. Carai, Mara, é moi boa idea. Isto dalle moita emoción á historia. A mí tamén me gusta, pero creo que deberíades meter aos seus amigos. Os vosos pais tolearon. A ver, rapaces, vamos falar. Vos sabedes a que se dedica a vosa tía? Eu son escritora, este papel é parte do meu libro. Por riba de que iba de ser os protagonistas. Bueno, hai que admitir que se eu lera eso tamén me asustaría. Pero Sí, a culpa foi nosa por non contarches o que facía. por que non me preguntaron? É que che íamos preguntar tía, por que ias matar a Paulo? Yo. Ademais, estaba desplanexando como ir por min exame despois. Pero esa era a idea para o libro. Bueno, eu creo que xa é bastante tarde. Xa debedes estar casos. A ver, Rocío, pide comigo e levo a casa. Vos tamén podedes marchar. Moitas grazas por vir e perdoado o día. De perdoar nada, a mí ainda me deron máis ideas para o mundo. Ata logo, rapaces. Canta imaginación tedes. Ata outro día. Eu non penso volver quedar con eles. A próxima vez quedamos na casa de algún amigo. Deixa. Pa próxima encárgome deles. Vale, xa está, peliculeiros, a dormir, que son horas.
¿Puedes subir? Vale, gracias. Vamos a bailar la canción Old Town Road. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Riding on a tractor, lean all in my bladder. Cheated on my baby, you can go and ask her. My life is a movie, but riding in booties. Cowboy hat from Gucci, Wrangler on my booty. Okay, you got me, it's all good. You cheated though, that horse got like a V12, but I ain't even worried about it. I just hit a flock and I'm up. I seen you before, you from Compton, right? Huh? I'm sorry. Hey, Quan, get the children off the animal, please. That's his property. We don't do that. You know what I mean? I apologize about that. You have a good day. Get off my car. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. B54. Bingo! Pat down cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car. God knows stress I've been through all day. Me.
Ma,